Dende a noite do domingo, un intenso operativo buscaba por mar, terra e aire a Manuel Pérez Outeiral. O home veciño de Carreira, de 52 anos, sairá a recoller percebe como adoitaba facer. O de catarse da tardanza, os familiares deron a voz alarma. Tiña que vir comer, non apareceu para comer ni nada. Entón xa supiñas que alguén podera haber pasado. Porque xa leo con vestido para mariscar. Inicialmente, os seus achegados informaron de que puidera ter desaparecido na zona de Couso, polo que o operativo de busca centrouse no litoral entre este punto e Corrubedo. Finalmente, ao redor das 10:30 desta mañá, aparecía o corpo sen vida na zona do Carreiro, en Aguiño. Xunto a él, unha táboa, os percebes e material para a súa extracción, o que fai supoñer que foi nesta zona na que saiu a traballar, e non en Couso, como se creu nun primeiro momento. Sobre as 9:20, así se leu Pesca 1, cando lle deron aviso, e debeu estar voando cerca hasta as 12 da noite, ou sí, 12 algo. Claro, estaba unha zona distinta a que en principio dicían. En principio era Couso, pero con barca andaba, comentámoslo co irmán, el non sempre levaba unha bicicleta, e non levou bicicleta, entón o normal era un sitio máis corto. Optamos por onde está a depuradora, a esa depuradora que ahora está en ruínas, ou o Carreiro, e apareceu no Carreiro. Foron tres veciños de Aguiño que paseaban pola zona os que avistaron o cadáver, dando aviso de inmediato aos servizos de emerxencia. Foi por tres personas de Aguiño que iban a dar unha volta, suelen dar unha volta, algún vai a seca, pero bueno, estaban dando unha volta por ali e atoparon. E foi cando chamaron. A partir de aí despregouse un amplo dispositivo na zona ata que puideron recuperar o corpo, que foi trasladado pola lancha de salvamento ata Ribeira. Ata aquí, ata o porto de Ribeira, desplazaron o cadáver do home desaparecido que foi achado ao redor das 10:30 do mañá na zona do Carreiro, en Aguiño. O cadáver foi trasladado ao Instituto de Medicina Legal en Santiago para realizarlle autopsia. Segundo as lesións que presentaba, semella que o home puido sufrir unha caída, posto que tiña un forte golpe na cara.